Poucos temas que imos a levar a debate no próximo pleno despois da celebración da Xunta de Portavoces que acaba de ter lugar. O primeiro punto da orde do día, como sabedes, será a proposición de lei de reforma do regulamento do Parlamento de Galicia que vaise tramitar polo procedimento de lectura única e que conta co consenso dos 4 grupos con representación na Cámara. Trátase dunha modificación puntual orientada a mellorar o funcionamento desta institución, a reforzar a seguridade xurídica e a favorecer unha maior operatividade e eficacia da actividade parlamentaria. No relativo ao exercicio a voto, a reforma actualiza a regulación vixente para adaptala ás distintas situacións persoais que poden afectar a deputadas e deputados e, ademais dos supostos xa previstos de embarazo, maternidade e paternidade, incorpóranse novas situacións como a hospitalización, a incapacidade temporal ou a enfermidade grave, posibilitando así o exercicio dos dereitos parlamentarios con maiores garantías. Por outra banda, tamén se modifica o réxime aplicable ás preguntas orais pendentes ao remate dos períodos ordinarios de sesións, co obxectivo de dotar de maior claridade e axilidade a súa tramitación, facilitando unha xestión máis ordenada deste instrumento de control parlamentario e contribuindo así a un funcionamento máis eficaz da Cámara. En segundo lugar, comparecerá o Conselleiro de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional para informar sobre a evolución das políticas de investigación e innovación impulsadas pola Xunta de Galicia. Como sabedes, a ciencia é unha das prioridades desta legislatura, con área específica de goberno dedicada a coordinar e reforzar este ámbito. En este marco, pasado ano aprobouse o Plan Galego de Investigación e Innovación 2025-2027, co obxectivo de fortalecer o sistema galego de I+D+I e impulsar a transferencia de coñecemento e a competitividade. Parece razonable que no Ecuador da súa vixencia pois é un bo momento para facer balance dos avances acadados e analizar os retos pendentes para seguir consolidando Galicia como un referente en investigación e innovación. Respecto ás iniciativas que imos a levar, o Grupo Popular van poñer o foco nos asuntos claves para Galicia, reivindicando o respecto ao Estado de Dereito, a fortaleza das institucións democráticas e a defensa dos intereses dos galegos. E deste xeito defenderemos unha iniciativa que parte unha premisa básica. A confianza dos cidadáns nas institucións democráticas constitúe un dos principais activos de calquera sociedade libre. Galicia caracterízase pola súa estabilidade institucional, polo respecto ás reglas democráticas e por unha forma de facer política baseada na responsabilidade e na moderación. E precisamente por iso non podemos permanecer indiferentes ante unha situación que está a provocar unha crecente preocupación social e un evidente deterioro da credibilidade das nosas institucións públicas. Os feitos que se veñen coñecendo nas últimas semanas relacionados cos presuntas tramas de corrupción vinculadas ao entorno político e institucional do Goberno de España resultan graves por sí mesmos, pero tamén o son as reaccións dirixidas a cuestionar ou desacreditar a labor de xuíces, tribunais e profesionais dos medios de comunicación que exercen as súas funcións de investigación e control. Nun Estado de Dereito, a independencia xudicial, a liberdade de información, a transparencia e a rendición de contas non son elementos accesorios, senón principios esenciais para garantir o correcto funcionamento da democracia e para preservar a confianza cidadá. E por iso, a resolución que propoñemos pretende trasladar unha mensaxe clara de defensa das institucións democráticas. O Parlamento de Galicia expresa a súa condena ante os ataques dirixidos contra a xustiza e os medios de comunicación, reclama a depuración das responsabilidades políticas que poidan derivarse dos casos coñecidos, insta ao Goberno de España a actuar con total transparencia e plena colaboración cos órganos investigadores e demanda o cesamento de calquera utilización partidista dos medios públicos estatais. En definitiva, esta Cámara reafirma o seu compromiso coa exemplaridade pública, co respeto institucional e coa defensa dos principios que sustentan o noso Estado de Dereito. Por outra banda, insistiremos en que a transferencia da P9 constitúa unha das grandes reivindicacións de Galicia e defenderemos a posición política que este Parlamento aprobou
por unanimidade. Por iso resulta difícil de entender que despois de anos de bloqueo da iniciativa no Congreso, os grupos que sustentan o Goberno central impulsen agora un acordo que modifica radicalmente aspectos sustanciais do texto consensuado por todas as forzas políticas galegas, sen contar coa Xunta de Galicia, nin respetar plenamente o mandato desta Cámara. O que defendemos é moi sinxelo, que a transferencia se produza nos termos aprobados por unanimidade polo Parlamento de Galicia, sen recortes, sen limitacións e sen interpretacións ou reinterpretacións posteriores. Galicia debe asumir a xestión integral da P9 con todas as competencias necesarias, incluindo a planificación, a explotación, a conservación e a política tarifaria da infraestructura sen que o seu alcance quede condicionado a futuras negociacións que poidan desvirtuar o acordo alcanzado nesta Cámara. Do mesmo xeito, consideramos irrenunciable que a transferencia non implique ningún coste engadido para os galegos. O Estado debe seguir financiando as bonificacións actualmente vixentes, a achegar os recursos necesarios para ampliálas e asumir todas as obrigas económicas derivadas da concesión, das sucesivas modificacións aprobadas ao longo dos anos e de calquera eventual consecuencia xurídica ou financeira relacionada coa autoestrada. Presentaremos, ademais, 3 preguntas orais centradas en cuestións que consideramos estratégicas para Galicia. Por unha banda, solicitaremos a Xunta unha valoración da recente sentencia do Tribunal Supremo sobre o Parque Eólico de Bustelo, ao considerar que avala aspectos claves da tramitación administrativa e ambiental dos proxectos eólicos e pode contribuir, polo tanto, a desbloquear o desenvolvemento das enerxías renovables na nosa comunidade. Ademais, preguntaremos polo resultados da reunión mantida polo Conselleiro de Presidencia co Coordinador Europeo do Corredor Atlántico, unha infraestructura estatal considerada fundamental para mellorar as conexións ferroviarias, para reforzar a competitividade económica de Galicia e para fortalecer os nosos vínculos con Portugal e co resto de Europa e que non está avanzando co ritmo agardado e desexado. E, finalmente, abordaremos a aprobación polo Goberno de España do anteproxecto da Lei do Estatuto Marco do Persoal Sanitario, expresando a nosa preocupación pola falta de consenso coas comunidades autónomas e cos profesionais médicos, así como polas consecuencias que esta situación está a ter sobre a asistencia sanitaria. Compre recordar que desde o inicio das folgas en decembro só en Galicia se suspenderon case 245.000 actos médicos e ante isto a ministra permanece impasible para evitar que haxa máis pacientes prexudicados. Creo que esta postura contrasta claramente coa da Xunta que demostrou a súa capacidade de diálogo chegando a 7 acordos cos sindicatos para mellorar as condicións do persoal sanitario cun grande esforzo económico por parte desta administración. E pola miña banda, máis nada, quedará a vosa disposición por se necesitades algunha aclaración sobre este tema ou sobre calquera outra cuestión que consideredes de interés.